moral. Foron os pioneiros da luxa, os primeiros que saíron a levar a Europa un chisco da nosa terra. Foron os primeiros que non iban a Europa emigrar, ao contrario, foron a dicirlle a Europa que tiñamos a aportación industrial propia para o crecemento deles. E o fixeron sin títulos universitarios, e o fixeron sen tecnoloxías punteiras. Non necesitaron inteligencia artificial, o fixeron con inteligencia natural, con esforzo persoal, coa nobleza, forza e sabedoría que lle transmita a nosa terra, dura a nosa terra noble. Eles nos ensinaron que o importante é ter traballo no entorno que os viu nacer. Eles nos ensinaron que o traballo diario daba seguridade e progreso ás nosas familias. Eles nos ensinaron a forza do diálogo, da xuntanza na loita vital, a defensa ou ultranza da nosa terra. Eles puxeron un escudo para parar perigos que danaban o noso progreso. Están aquí con nós, e teño que dicirles que foi un placer e un honor vivir con eles, que foi un honor ser para eles a nena, foi un honor intentar empaparme das súas ensinanzas. Pero tamén, unha vez máis, teño que pedirlles algo aos que xa non están. Si fostedes quen de deixar xeracións moi preparadas, axudarme a mentalizarlos, axudarme a que veñan e lle digan as xeracións que eles prepararon que salgan dun estado de confort e que volvan a súa terra. Agradecemos este premio que nos entregades como concellos produtores de pizarra. O levaremos con orgullo aos concellos que representamos. O meu me servirá de recordatorio cada día na mesa do meu despacho para darlle a miña terra o esforzo, a defensa que precise e o agradecemento enorme polas ensinanzas que deles recibín. Moitas gracias. Na provincia de Ourense, Eladio Santos. Bueno, bons días a todos e a todas, delegado da Xunta, directores territoriais, director xeral, alcaldes, alcaldesas, concelleiros e concelleiras, autoridades, representantes de entidades culturais e educativas, moitas gracias por estar aquí e moitas gracias especialmente ao clúster da Pizarra. Víctor, moitas gracias, presidente, tamén quero mencionar a Servín, o xerente, por estas iniciativas que eu destacaría neste caso as dúas vertientes. Aquí hai premiados pioneiros e premiados concellos. Premiar os concellos é premiar o territorio. E se que premia o territorio é a industria da lousa, a industria vencellada e enraizada no territorio, quere decir que se preocupa de que a colaboración entre industria, entre empresa e entre concellos vai máis alá simplemente da ocupación dos terrenos, sino que haxa unha vinculación social e institucional e que se integre a industria e o sector da lousa na propia ocupación. E iso é importante para que todos valoremos o esforzo que fai o sector empresarial máis alá incluso das propias man de obra ou da propia obtención de beneficios. De tal maneira que o territorio é importante e, por outra parte, o sector premiado, o sector dos pioneiros. Comentaba antes de Carballo
e o sector sigue aí, sano, con pulo e con enerxía. E isto só se pudo conseguir con innovación constante, con estudio, con análise, con mellora da cualificación, con valoración da investigación, e iso é o máis importante que está facendo agora o sector da lousa. Apostar pola innovación, melloras constantes no posto de traballo, melloras na extracción, melloras no transporte, melloras na transformación e tamén na comercialización. E en ese sentido, a